Radio Líder. Que ben soa este Non me pasa, que teño aquí o meu carón, pois a dous dos integrantes de Fuego Lolita, que foi a banda que resultou gañadora da 7ª convocatoria do Onda Chicha, este proxecto que desenvolvemos da man de Chicha Lovers, pois para dar visibilidade ás bandas emerxentes e artistas, a novos artistas, e tamén foron finalistas do Chicha Fest. Bueno, agora veñen con moitas cousas que contarnos. Adrián e Daniel, benvidos de novo aos estudios de Radio Líder Santiago. Moitas grazas por invitarnos. Sí, por invitarnos outra vez, é un orgullo estar aquí. Bueno, é un placer recibirvos, ademais logo dese Chicha Fest que se celebrou o pasado 13 de xuño na Sala Capitol. Un balance, como foi? Como vos sentichedes? Foi espectacular, a verdad, o sea, o ambiente na sala, os compañeros que coñecimos, e o concerto, claro, para nós como grupo foi a primeira vez que tocábamos nunha sala tan grande. E ao principio impresionou, apareceron os nervios, pero moi guai. Eu acabei moi contento e penso que o resto do grupo tamén. Sí, o sea, é unha experiencia única poder tocar na Sala Capitol, unha sala coa capacidade que ten, o sea, xa só hai que pensar no que se puido montar ali dentro, que había ata unha cociña, para imaginar o tamaño ou a magnitude do que implica tocar ali, e eu creo que a todos fixenos moita ilusión, gustounos un montón, e a verdade é que, non sei, eu creo que acabamos todos moi contentos. Que supuso para vos pois ser gañadores desa 7ª convocatoria e tamén finalistas do Chicha Fest? Pois supuxo unha sorpresa, porque de feito o día que gravamos aquí a primeira entrevista salimos pola porta sen todavía saber se éramos finalistas, e bueno, ao chegar 20 metros máis para adiante chegounos un email de que efectivamente éramos finalistas e dixemos, bueno, non podemos mencionar nada na entrevista, pero foi unha sorpresa, a verdad. Que ben. Así, sí. Non, iba a dicir que era algo co que realmente non contábamos, no. O sea, de feito, a data do 13 para tocar non nos vía especialmente ben, pero bueno, son este tipo de cousas. Ao final somos un grupo tan novo, no? Que pues, é un pouco a filosofía de hai que ser pesado para empezar a facerte un hueco. Entón, tiramos a todos lados todos os concursos que podamos tal. E, bueno, estámonos levando unha sorpresa, porque pasamos finalistas do Chicha Fest, quedamos segundos no concurso de bandas da USC, gañamos para tocar no Rock in Rian, no? Que vamos a tocar no festival, o 14-15, o festival, gañamos novos do festival, tocaremos tamén o 24, abriremos os concertos do festival. Entón, é unha sorpresa, non? Este protocolo que quizás se toma ao principio de vamos a ser o máis pesados que podamos, a ver se entramos en algún lado, e estamos entrando en moitos máis sitios dos que pensábamos. Sí. Entón, wow, o Onda Chicha, al igual que o resto, foron unha moi grata sorpresa. Agora nos contades porque tedes un verán ben repleto de cousiñas. Sí. Que veñen pegando moi forte Fuego Lolita, pero antes, pois para algunha persoa que non vos coñeza, como vos presentades, Adrián? Como defines, pois, como di o meu compañeiro Álvaro Veiga, ese primeiro parágrafo da Wikipedia? Pois eu diría que Fuego Lolita é unha banda de pop punk, de música entretida, que o que busca é facer bailar a xente e olvidarse un pouco dos seus problemas, porque tamén as letras e o tono das nosas cancións ten certo toque humorístico que fai que basicamente te queiras bailar e olvidarte un pouco do que te rodea. Daniel, queres engadir algo máis? Bueno, no, o sea, a descripción témola consensuada entre todos, digamos, ¿no? Pero sí que é certo que queremos a través da música un pouco, gustaríame recalcar iso, que queremos a través da música non é que fagamos música de protesta, pero queremos a través da música ser capaz de olvidarnos un pouco dos problemas do día a día, no? Da problemática que temos, e ata certo punto facendo música cómica, ríndonos un pouco pois desa problemática, no? Xa que a min pareceme que o humor é unha ferramenta moi útil para
para levar os problemas de forma máis levadeira. É un pouco o enfoque, ou como o que a min máis me gusta do grupo, o que máis contento estou. Os estades aquí, Adrián e Daniel, pero quen falta? Pois faltanos máis da metade da banda, porque, bueno, por traballo non puideron vir, pero faltanos Antonio, o noso baixista, Lara, a nosa cantante, e José, o noso guitarrista. So desde distintos puntos de Galicia, pero Santiago de Compostela uniuvos. Uniunos, sí, a época universitaria, ao final somos de cada un da súa parte dunha punta de Galicia, pero todos temos en común que todos estudiamos aquí, na USC, e foi como nos fomos coñecendo pouco a pouco. Hoxe vides presentar pois algo moi especial que vos fai moita ilusión a vos e a nós, porque vamos a ir da man, que é que? Contádelo vos. Bueno, pois vamos a presentar o noso segundo single, ¿no? Que será do noso futuro próximo EP, que, bueno, pois este segundo single chamase Non me pasa, ¿no? Bueno, supoño que podo contar un pouco del. É unha canción que intentamos ligar un pouco en temática co noso primeiro single, que é Plaza Pijo, ¿no? Falaba un pouco dunha problemática e da vida universitaria, ¿no? Pero máis relacionada en o sitio onde vives, os pisos, ¿no? A nivel universitario. E neste caso queríamos seguir tratando un tema que estivera relacionado, ¿no? Con esas vivencias universitarias. En este caso, pois son un pouco o tema que trate un pouco crise quizás soa un pouco forte, ¿no? Pero está relacionado con temas de amorío, de obsesión, de intereses, sobre todo na época na que estamos de universitaria, no que saes do nicho e de repente é como que se te abre un abanico de posibilidades, de xente a coñecer, e pois trata un pouco ese tema. Non me pasa, o videoclip que van poder ver onde? Pois na vosa web. Exactamente. Porque queríamos facer unha estrea un pouco diferente, entón para todo o mundo que queira ver o videoclip estará disponible durante un tempo exclusivamente a través da web de Radio Líder, que, bueno, se van ás nosas redes sociales, terán ali a ligazón para poder acceder directamente a velo. A estrea vai ser este venres. Sí. Como foi esa grabación do videoclip? Contádeme. Menos caótica do que cabería esperar. Sí, a verdade é que a priori tiña moi mala pinta. Sí. Porque no, tiña moi mala pinta, a ver, porque ningún de nós somos entendidos do mundo dos videoclips, nin do cine, nin nada que teña que ver da comunicación audiovisual, no? Únicamente nos centramos a música. E claro, de repente vímonos con, bueno, pues con esta idea de sacar un videoclip en exclusiva e dixemos, claro, non estaba na nosa cabeza montar un videoclip, pero de repente tiñamos que montalo. Entón, foi un pouco ás presas, tiñamos que organizar todo moi rápido e tal. Si que é certo que ao principio a min personalmente daba moitísimo medo varias cousas. Primeiro, a organización. Segundo, conseguir colegas, porque o videoclip xa o veredes, pero saen moitos dos nosos amigos aos que estamos eternamente agradecidos porque viran con nós. Terceiro, necesitamos unha localización que nos gustara e tal, un montón de cousas, había moitas cousas que montar. Bueno, ao final saiu moi ben. Non quero dicir todo, pero gran parte grazas a familia da nosa cantante Lara, que ao ser ela de Negreira está relativamente cerca, no? Quedanos un pouco a man, podimos aproveitarnos un pouco da súa bondade. Conseguimos ubicación, conseguimos un autobús, transporte, un autobús, conseguimos moitísimas cousas en as cales drones, pois igual non había videoclip. Sí. E logo eu quero mencionar a Iria, que é foi compañera de piso de Adri hai uns anos, e axudounos moitísimo foi a nosa videógrafa, a nosa montadora, desde aquí unhas moitísimas grazas a Iria, porque sen ela tampouco tería salido o videoclip, vamos. Moito traballo de producción, non, detrás desta videoclip que se vai a estrear, como dicimos, este venres na nosa página web deste tema Non me pasa, de Fuego Lolita, que estamos desexando ver, que se van a topar, un adianto así pequeniño, pois do que van poder ver. Sí. Vanse a topar, eu creo que é a nosa esencia, o sea, vanse a topar con un concerto noso, prácticamente, porque o videoclip simula un concerto noso, pero en verdade tamén houbo concerto despois para os nosos colegas, xa que viñeron, pois démoslles un par de temas, como a xente o pasa ben, como a xente fai o gamberro, que ao final somos todos xente nova e, bueno, pois
Estamos na idade de Estamos facer na unha idade. perro. Claro. É un pouco o que representa o videoclip, unha quedada de amigos para ir a ver a un concerto dunha banda que che gusta. Bueno, diferentes historias que van pasando ao longo do videoclip. Podemos dicir onde se grabou? En Negreira. Gravous en Negreira, sí. Un local con descampado e así. E ate aquí podemos ler. Sí, o Ate aquí resto xa... podemos ler. Este venres, bueno, anunciarémolo, vai estar na nosa página web, é unha das sinerxias pois que se estableceu grazas a este Onda Chicha, que foi como nos coñecimos, e que estamos encantados pois de poder contribuir e de poder sumar e de poder axudar a Fuego Lolita, gañadores da 7ª convocatoria do Onda Chicha e finalistas do Chicha Fest, que teñen por diante un verán repleto de cousas. Ídeme contando, vamos a comezar pola primeira, que é a máis cercana, que é aquí en Santiago de Compostela. Cando? Este mesmo venres 26 estaremos tocando nas festas do barrio San Pedro, aquí ao lado, Ás 8 da tarde na Praza do Cruceiro. 8 da tarde, Praza do Cruceiro, barrio de San Pedro, nas súas festas, con toda a xente de Compostela, visitantes que se queiran achegar, a entrada de balde. Sí. Pois non hai excusa para estar aí nas festas de San Pedro. E despois deste concerto, que ven? Porque tedes moitísimas cousas. A ver, imos ter algunha data máis que aínda Que está, claro, está silenciada, ¿no? Pero a seguinte data que podemos anunciar é que vamos a tocar o 24, vamos a abrir o festival ás 10 menos cuarto da noite no Campus Sur, no Campus Vida, que eso para nos é tremendo, o sea, un concierto espectacular, enorme, compartimos cartel con Grande Amore, o sea, Grande Amore, Mercedes Peón, bueno, hai un montón de artistas, Nadia González, sí. Unha cita moi especial, non? Participar no festival. Na noite grande de Santiago de Compostela. Efectivamente, nas festas dentro no marco das festas do Apóstolo, na noite grande, o Día dos Fogos, o día anterior o Día de Galicia, bueno, toda unha serie de características, non? A parte do propio festival, pois que fan unha cita moi especial. Sí. E ao día seguinte xa collemos rumbo a Negreira, porque estaremos tamén nas festas do Cristo Baliño, no Carnaval de Verán, ás 7 da tarde. O Día de Galicia, o 25 de xullo. O 25 de xullo. O sea, que casi non vos dá tempo a disfrutar de tocar. Que é unha alegría moi grande, non, poder compartir pois citas, non, coa vosa xente, co voso público, a que vos coñezan. Algunha cita máis deste verán da que podamos falar ou o Rock in Rian? Imos tocar no Festival do Rock in Rian, tamén, bueno, fixeran tamén en Rianxo, sí. Fixeran outro concurso tamén no que, bueno, pues competiramos con varias bandas e pues fomos un dos grupos gañadores. Polo tanto tocaremos, aínda non está publicado o cartel de que día toca cada grupo, pero vai ser o 14 e o 15 de agosto en Rianxo. Xullo e agosto, bueno, xullo e agosto, repleto de citas para Fuego Lolita. Sí, e algunhas máis que non se saben, insisto. Hai que estar pendiente das nosas redes. Hai que estar pendiente das redes. Recordade cales son as vosas redes sociais. Bueno, temos Instagram e temos TikTok. En Instagram somos Fuego Lolita /. En TikTok a verdade é que non me acordo, porque non o usamos moito, pero bueno, Fuego Lolita, se o buscas aparece, é o primeiro que aparece. Bueno, en YouTube, que é onde subimos os videoclips e algún vídeo máis corto, algún teaser, que somos Fuego Lolita tamén. Pero bueno, para chegar a YouTube é mellor que vayan a través do videoclip que vai estar colgado na vosa web. Radio Líder. Este venres, gran estrea do novo videoclip de Fuego Lolita, Non me pasa, grabado en Negreira, e ata aquí podemos contar con moita xente, con moita da súa xente que apoiou, non, toda a produción e na grabación deste videoclip, e que o venres vamos poder disfrutarlo aquí. O EP, como vai? O EP vai ben, o EP está grabado, está en proceso de masterización, produción, etcétera. Contamos que para final de verán, principio de curso, final de verán vai ser despois de verán probablemente, sí. Sobre todo porque a nosa idea é sacar un terceiro single, ¿no? Antes de lanzar por completo o EP, queríamos pois probablemente a final de verán sacar un terceiro single, sí.
darlle un pouco de tempo para que a xente o escoite e tal, e xa cando pase ese tempo, cando o single deixe de petalo, deixe de sonar na radio, sacaron o noso EP. O primeiro EP, que, bueno, pois... 5 cancións, la verdade que con moito cariño, non? Sí. Bueno, a ver que acollida ten. A min gustame moito. A min tamén. O sea, claro, estamos nese punto de que, claro, ensayamos tanto e tocamos tantas veces as mesmas cancións que como queremos sacar máis, pero sí que é certo que a xente todavía non escoitou esas porque non están publicadas. Pero bueno, supoño que é algo normal. Claro, e cada cousa pois leva o seu tempo, hai Claro, que facer as cousas pouquiño a pouco pouco. sí. Iba a preguntarvos como definiríades ese EP que está en produción, eses 5 temas moi distintos un de outro, contádeme. Gamberro. Como te gusta esa palabra. Sí que é verdad o que dixeches, sí que son temas moi distintos entre eles. O sea, creo que demuestra que temos certa polivalencia, porque son temas que, inda que o denominador común é o humor, as cancións bailables e que son movidos, sí que son temas moi diferentes entre eles. Sí. Os 5, diría eu, ademais. Sí. Sí, hai un pouco de todo, efectivamente. Sí que é certo que cando sacamos Plaza Pijo estábamos nunha escena quizás un pouco máis popeira, digamos, non nos gusta moito tampouco esa etiqueta porque non é ao que queremos quedarnos, non queremos facer unha cousa un pouco máis ampla que iso. Non me pasa agora, é un tema que imos ver que ten rítmicas moito máis potentes, síntese unha canción moito máis pesada, no bo sentido da palabra, no sentido de aburrida, que Plaza Pijo. E bueno, e o resto de cancións que quedan do EP sí que hai algunha cousa tamén do tipo Plaza Pijo, hai algunha cousa máis parecida a Non me pasa, e logo hai algunha que outra sorpresiña, sí, que son, bueno, son distintas, digamos. Sí. Estamos a vivir, Adrián e Daniel, pois un momento excepcional para a música en galego, non? Como estades a vivir pois todo este momento que estamos a vivir? Pois para nós é increíble, porque seguramente se a música en galego non estivera neste momento de auxe que está con tanto éxito, pois nós tampouco estaríamos aquí, porque nós o que tiñamos claro é que queríamos facer música en galego, na nosa lingua, gracias a ese auxe existen proxectos como o Festival, no cal vamos a tocar, de non ser por esa popularidade, ese momento bo que está vivindo a música en galego, pois seguramente non poderíamos tocar en ningún sitio prácticamente. Sí, ademais que o pouco que había, bueno, pouco, non era pouco, pero quero dicir, o que había de música galega hai tempo era un xénero moi concreto, no? Era bastante enfocado no rap ou na música de protesta e tal. E a min é algo que me enorgullece un montón, o que, non sei, pareceme moi bonito, porque sinto que a música en galego está evolucionando, está como unha pataca cando intenta buscar agua, que bota ramas sí, a donde pode, ou ramas, non son ramas, pero bueno, que bota a donde pode, está crecendo en todas as direccións, no? A día de hoxe hai un montón de música en galego, dun montón de xéneros que hai 10 anos non se podía imaginar. Entón, bueno, a verdade é que é unha oportunidade que nos puidéramos subirnos a ese barco, no? E que non nos tocara a época de facer música hai 10 anos, que igual quizás era moito máis difícil do que está sendo agora, e iso, moitos dos concertos que estamos tendo, creo que porque somos vós, pero claro. pero porque tamén hai moitas facilidades. Ou seja, poderíamos ser moi vós que se non hai medios como, bueno, pues mesmamente vós que nos estades dando voz e voto neste momento, non habería forma de sair adiante como grupo. Sí, terías o teu rexistro de cancións montadas, pero quedarían niso, nas túas cancións montadiñas para os teus colegas e tal, non eres capaz de proxectar máis aló. Sí, eso está claro, o sea, podemos ser moi vós, podes ser o mellor músico, que se na túa lingua a música non está, entre comillas, vendendo, non te van a chamar para tocar en ningún sitio. Claro. Que lle diríades, pois, a xente, a grupos que están a pensar, pois, seguir os vosos pasos, pois, presentarse, pois, a unha iniciativa como Onda Chicha, ou que lle diríades, pois, para animalos a que den eses pasos, non? Para que se esperen até que o petemos nós, porque claro, non quítanos os conciertos. Pero cando sexamos famosos que hai que fagan o que queiran. Que hai que No, pero hai que intentalo. Hai que tirarse á piscina. O sea, nos pasábanos tamén. Nos ao principio íbamos a ensayar, facíamos os nosos primeiros temas do primeiro EP, decíamos, está guai.
a min gústame. Sí. Ata que sacamos Plaza Pijo, vimos que a xente lle molou moito de verdade, vimos que nos empezou a falar moita xente que non coñecíamos de que lles gustaba a canción, e dixemos, ostras, pois agora temos moitas máis ganas de seguir. O sea, foi unha motivación increíble. Entón, ata que non o intentas e te tiras á piscina, realmente é imposible que sepas como vai a reaccionar a xente. Ademais que creo que, sobre todo os grupos pequenos, o que estamos encargados de facer é de facer moita música. De facer moita música que te guste a ti, non? A xente do grupo, máis que a facer música como quizás fan agora os artistas máis grandes, Produtos, non que cancións. son produtos, Sí. claro, sí, é unha cousa que está super estudada isto para gustar a xente. Entón, cando es un grupo pequeno, como podemos ser nós agora mesmo, non? Que a pesar de que estamos crecendo moito, seguimos sendo un grupo pequeno, estamos encargados realmente de facer a música que a nós nos guste para conectar ca xente que realmente sinta que lle gusta a nosa música. E xa teremos tempo de rompernos a cabeza de si esta canción nos gusta máis ou nos gusta menos, ou que acollida vai ter ou que acollida non vai ter, tal. Agora mesmo, saca o que sexa, saca a cañón as primeiras 5 cousas que escribiches, fainas porque quedan en un rexistro e a xente empeza a coñecerte. A xente empeza a coñecerte e empeza a ver que es un grupo que ten esencia, que ten interese, que ten gusto pola música. Se te quedas en casa porque non, esta canción non me remata de convencer, ou creo que non vai ter boa acollida tal, é unha oportunidade que perdes. Nunca o sabes. O sea, claro, primeiro que nunca o sabes, segundo que E despois, pois igual nos estamos perdendo un temazo porque por dudas, pero hai que sacalo, o sea. Hai que lanzarse a piscina, piscina. Sí. Perdón. Pois, Adrián, Daniel, foi un placer. Vamos a recordar así brevemente por se hai algunha persoa que se acaba de incorporar ás nosas redes sociais ou ao 97.7 da frecuencia modulada, onde poden escoitar xa, nuns días, a Fuego Lolita aquí en Compostela. Este venres 26 nas festas do barrio de San Pedro, ás 8 da tarde, e despois a noite do 24 de xullo no festival no Campus Vida ás 10 menos cuarto da noite. E despois, que non o están a recordar, pero tamén van a estar en Negreira, e en Rianxo. En Rianxo, ou seja que un verán repleto para Fuego Lolita. Se vos parece, pois vamos a rematar esta entrevista escoitando Non me pasa, que lembramos que se vai estrear, gran estrea, este venres na páxina web de Radio Líder o novo videoclip de Fuego Lolita, así que deixevos a vos para que o presentedes. Pois nada, esperamos que o disfrutedes moitísimo. Sairá este venres e que nos comentedes aí que vos parece o videoclip. Nós estamos moi contentos co resultado. Sí, esperemos que vos guste, ¿no? O que sobre todo que transmitamos esa enerxía que queríamos transmitir, sí. Esa esencia do noso grupo de pasalo ben, disfrutar e olvidarnos dos problemas, como creo que intentamos facer, como creo que conseguimos facer, e como creo que os nosos amigos que viron voluntariamente a axudarnos conseguiron facer. Conseguiron transmitir, sí. E nada, pois eso, ao 26 na web de Radio Líder para ir ao videoclip. Agora mesmo vai soar ese tema, así que nada, moitos parabéns por todo o que ven e o que vai vir, que de seguro que serán moitísimas cousas. Adrián, Daniel, Fuego Lolita, graciñas por estar aquí nos nosos estudios. Moitas grazas a vos. Vamos a escoitar Non me pasa o venres aquí na página web de Radio Líder Santiago.